Mañá comeza a veda da centola e do boi nas provincias de Coruña e Pontevedra. A prohibición de extracción deste crustáceo prolongarase ata o vindeiro 8 de novembro en ambas provincias. Na provincia de Lugo a veda iníciase o 26 de xuño e permanecerá ata o 29 de novembro. Mañá arranca a veda da centola e do boi na parte litoral que vai dende a Garda ata Cabo Corrubedo e de Cabo Corrubedo hasta Cadevares. Prolongarase ata 8 de novembro. Na zona comprendida entre Cabo Estaca de Bares e Río Eo, incluindo a Ría do Barqueiro, a veda comeza o 26 de xuño e prolongarase ata o 29 de novembro. Así o especifica a resolución pola que se aproba o plan de xestión destas especies. Houve moitísima variedade entre Lugo, Pontevedra e a Coruña, a provincia da Coruña, moita variedade de fechas entre aperturas por un lado e cierres por outro, pero bueno, ao final chegou-se a conclusión, a Consellería Directora Xeral pois, decidiu que o cierre vai ser o día 20 de junio e a apertura o 8 de noviembre. Iso pola parte que nos corresponde ás provincias de baixo, de Coruña e Pontevedra. E na parte de Lugo vai ser o 26 de junio. Decidimos quedar os mesmos topes que o ano pasado, que quedará igual que o ano pasado. Tivemos unha pequena discrepancia que se vai a mirar e estudiar para o ano por o tema do boi, que nunca o boi nunca tuvo tope, este o ano pasado, a máis este ano, vai incluído no mismo, o mesmo tope de centola e boi, vai no mesmo tope dos 35 kg. No? Pero, bueno, en líneas generales, xa cos problemas, grandes problemas que temos, pois xa non decidimos cambiar moitos plans. Esta campaña non será lembrada como unha das mellores, malia ter un bo arranque en canto a capturas e prezos. Coa chegada da COVID-19 foi aflosando, ata o punto en que os mariñeiros deixaron de capturar centolas polo pouco valor que se lle daban as lonsas. Pois dentro do malo, ao principio, bastante ben, foise pescando, foi valendo un pouquinho produto, pero bueno, despois veixou un moitísimo produto. Ahora mismo, co tema este da pandemia, pois foi a preços irrisorios, que moita xente se non trataba de esquivalas e de non vendelas, porque aí chegou a 3 euros o quilo e 4 euros o mellor produto que había. Entón, claro, iso afectou moitísimo, non? Iso vai a baixar unha media moi, moi importante. O período de veda significa que queda expresamente prohibida a captura destas especies para todas as embarcacións por medio de calqueira arte na comunidade. As embarcacións dedicadas á captura de centola e boi con nasas deberán retirálas do calamento e leválas a porto. A veda é unha das medidas que contribúen a aumentar a biomasa e a regular a pesqueira da centola e do boi, co fin de asustar a xestión pesqueira ao ciclo de vida da especie e así protexer a súa reproducción favorecendo unha explotación máis sustentable.